Vamos ao terceiro punto, que a aprobación se procede do proxecto modificado de colectores xerais e dar de Vedra a Vedra, Coruña, incluído no POSPLUS 2019, Plan Único de Concellos. Bueno, pois o bloque vai votar en contra. E o bloque vai votar en contra por varios motivos. Primeiro, porque a EDAR non está ben dimensionada, xa o falamos no seu momento. Segundo, porque esta EDAR é o resultado de ter anulado a EDAR de Ribeira. Terceiro, porque non se consultou aos veciños onde vai estar situada. A EDAR vai estar a 70 metros dunha casa, a 75 metros de outra casa, a 150 metros de outra casa e 200 metros da aldea inteira. Unha auténtica barbaridade. É dicir, e además hai que pasarse por Neira para ver como ulen cando o mantemento é defectuoso e ainda sin ser defectuoso cando é verano. Se queren facer aí unha depuradora e queren o noso voto, fagan unha depuradora encapsulada. Unha depuradora como a que teñen planificada é un delito. Os bienes inmuebles deses veciños se van po carallo, literalmente. Quen quere comprar unha casa a 100 metros de unha depuradora desas características, de €500.000? De acordo? É dicir, teñen un pedazo de problemas. Levamos 2 meses consultándolles se falaron cos veciños. Na última comisión dixéronos que non era necesario, que asumían vostedes o coste. Miren a ver como fan. Se eu son de Bazar, monto en cólera con vostedes. O sea, atrévense a poñerme na porta da casa. Vostede poñería unha depuradora a 70 metros da súa casa? Ou a do seu irmão? Ou a da súa nai? Non, xa yo digo eu que non. Na vida o fai. Pois non quera o que non quere para vostede para os veciños de Bazar. Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Pois apróbase con 10 votos a favor, 8 do PP e 2 do PSD e PSOE e 2 votos en contra do BNG.